No meu nome propio, no de todos os que están nas casas, mando saudos aos parentes que temos en Venezuela e na Argentina. E os meus, cada seu aos seus. E eso é o de Navidade, que algún volve a casa por Nadal, como é o caso deste rapaz. Porque ti onde vives? Eu vivo en Suiza, exactamente en Schaffhausen, aí cerca da fronteira alemana. Schaffhausen. Exactamente, eso é. Tes vido moito a pasar o Nadal en Galicia de pequerrecho? O Nadal poucas veces porque o paso cos meus pais, pero o verán máis que nada. No, digo, cando eras neno, cando eras Cando era neno, sí, algunha vez fun, sí. Moita viaxe no coche. Home, no coche, de aquelas ibas no coche, eran 2000 e pico quilómetros desde alí, era un bocacho que se tiña que facer, a verdad que sí. Claro. Onde parabades a... Bueno, en fin, onde parabades? En todos os sitios. Todos os sitios. Había unhas paradas, eu acórdome cando viñan os meus parentes, sempre paraban na ruta gallega ou algo así, había un bar que se chamaba. Sí, exactamente. Home, hai varios trayectos que se poden facer. Eu, como dormía toda a viaxe, non me enteraba de Bueno, nada. aí estamos. Este rapaz é Carlos Abad, pero ese nome ímolo esbotar. Mellor Gran Purismo. Exactamente. GP. Exactamente. GP, un rapaz que rapea, que fai hip hop, en varios idiomas. Por suposto, en En suizo. En suizo, pero en Suiza hai varios idiomas. En alemán, En alemán, en francés. En francés. No Bueno. panorama do hip hop español tamén é un nome de referencia. E agora hai un rap en galego con dedicatoria. Exactamente. A quen lle dedicaches? Dediquei ao meu pai cando foi o seu cumpleanos, máis que nada foi un detalle para recordar os vellos tempos na aldea, e ao parecer a xente gustoulle, e pa eso viñamos hoxe a tocar esta canción con Puto Coque. Ves que a colaboración del Puto Coque, que é o reencontro de xente que fai a mesma música neste asunto policultural. Cada un se chama como lle dá a gana, así que a mí non me miren así. Exactamente. Que carácter Sí. tamén, que carácter. Claro que sí. Bueno, entón, esta canción que xa está no politono e semitono dos móviles de todos os rapaces de Esgos, que triunfou en Galicia moito gracias ao programa da Radio Galega de Xurxo Souto, eh? Aberto por reformas, moitas gracias. Aberto por reformas, Sí. aí estamos. Pois agora escoitamos. Eu vou marchar porque non atino ben, pero dame un par de nocións. É fácil, é fácil. A ver. Tes que pensar que eres o millor e xa está. Eu son un millor. Sí. Moi ben, moi ben. El Puto Coque e Gran Purismo. Que pasa, Galicia? Sí. Ok. Cando era neno, sempre iba eu pa alí. Tiña un abuelo que sempre me quiso tanto a min. Solo con unha bicicleta era feliz, con cadelo e a escopeta de balís. Eche así, oh, foi un tempo ben, ben entretido, como as pelexas do valiente con Malvino. Como pasaron da segunda e comprar fosquitos e xogar con He-Man, Javier tiña o castillo. Os vellos sempre estaban pa botar partidas e o meu vello sempre me pingaba calderilla. Tomaba sete Coca-Colas, ai miña barriga. E chorei cando morreu o can da tía Rina. Éramos outros, xugábamos no souto, xugábamos ao couto, xugábamos cos outros. Xugamos ao balón e se rebota contra a pedra, vai parar ao pozo ou ao portal da capeta, ao corral do Cesario ou á ventana da Amalia, ou pola aire abaixo do José das sandalias. E date conta que os balóns sempre baixan lanzados. Oh, se te descuidas tes que ir hasta a fonte buscalos. Sempre fomos algo brutos aquí, sempre levo de recordo máis de unha cicatriz. Sempre fomos todos guapos, ei que podo dicir que máis de unha moza puido ser actriz. Echa así, nada inventado, todo verdadeiro. A nosa nave era un castiñeiro. Xuro che rapaz que a súa madeira aínda cheiro. E o que non quería subir era un pildeiro. Ha, ha. Somos de Esgos, non somos modernos. Sei que houbo tempo no que non había teléfono. E pa que queres tal cacharro do demo? Sei que toda a xente sabe che falar a berros. Cambio! E se vacilas pola calle non se teño medo, que os de aquí somos che duros tal como Penedos. Que vayas de malote, de chulos ou locos, fuck you, aquí a xente limpa cun con. Xa verás cando chegan festas do San Pedro e as orquestas e os gitanos que venden enredos. Xuntaranse todos os vellos e os nenos, e os da comisión pasan pa pedir papel. E o domingo ir a misa aguantar, que digo que sabe beber tamén se sabe rezar. Unha resaca do carallo do rapaz que nunca deu polas de diante e as de atrás. Que va? Noites inolvidables no Alto da Cruz, unha pandilla de rapaces chea de espírito. A ver quen lle gusta. Está quen, charlas de tú a tú e apagar os cigarriños cando vías unha luz. Oh, este é o meu sitio, esta é a miña terra. Unha casa na aira de arriba é donde vive a miña abuela. Son o fillo do amaro, o neto da máis vella. O meu primeiro cego serio pille non maceda. E sei que moitos pensan que isto xa está olvidado. Eu seguirei ladrando como cando Louriano, que son auténtico, único e original. Como a callada do Carranchán. Oh, e xa fai tanto tempo que non paso por alí. E cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Que carallo, bo, son de Par de Conde. E xa fai tanto tempo que non paso por alí. E cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Galicia, bo, e outra vez donde. E xa fai tanto tempo que non paso por alí. E cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Suiza, bo, son de Par de Conde. E xa fai tanto tempo que non paso por alí. E cada vez que fun nunca me arrepentí. Este en donde este, eu sei ben de donde. Buenos Aires, bo, son de Par de Conde. Como é? Sí. Moitas gracias. Gran purismo. Increíble, tío. Vente pa aquí, vente pa aquí, vente pa aquí.